Benvidos ao Auditorio do Grove. En breves instantes dará comezo o espectáculo. Por favor, rogámoslles que desconecten os seus dispositivos móviles. Moitas grazas e disfruten da actuación.
Hostia. Hay carto aquí, aquí hay. Aquí gastaron, hay material, hay materiales aquí. Esto está feito todo. Hostia, hola, ¿qué tal? ¿Vai mal esto o qué? ¿Por qué me das esto? Hola, hola. Ah, pues te vai mal. Bueno, esto non é do xunto, esto non é do concello, este vai de fora o micrófono. Non ten nada que ver. Bueno, a ver, déixame un pé de micro, por favor. Tráeme un pé de micro para este. Non sei que me faz aquí, que me das un, me das outro. Este non vai? Si vai, non vai, non vai. Deixame un pé de micro para isto, por favor. Bueno, estamos empezando así, pero sempre se di que nadie quere vos principios, ¿eh? Eso sempre se di. Temos un pé de micro por aquí. Vale, perfecto. Moi ben. Este foi material que trouxeron de San Xenxo, claro. Joder, é unha lástima, porque aquí tiñemos todo ben preparado. Veñen, joder, este foi... Bueno, vou poñer xa o micrófono. Non podo poñer moi alto. Se o poño moi baixo, ben peor, porque entonces digo o que me sale de los cojones. Entón non convén. Bueno, vou quitar isto de aquí, porque tamén andar con isto como un parvo aquí na orella, que non funciona. Bueno, vou deixar, pois xa o quito. Bueno, foi un arranque un pouco raro, non? Así con isto, por estes petardos que partía a festa do Carmen. Vou entrar outra vez, vale? Entrou outra vez, e ahora así, como se isto non ocurrira, empezamos de novo, cando me xades, hostia, mira quen veu. O causa loca así, non? Como se tuveras unhas ganas así de verme de moito garallo. E va, mira aí, te queremos, unha cousa así. Incluso si me odia e tamén grita gilipollas, non importa, porque non se vai entender no barullo e tamén fai, non? Por lo menos fai mogollón, vale? O que con tal de gritar, vale. Veña, entro outra vez, Vale? Como se fora sorpresa, Va. Gracias, de verdad, moi espontáneo, de verdad, que como na casa non está en ningún sitio, que maravilla. No, de verdad, estou encantado de estar aquí, este auditorio, de verdad, é maravilloso, hai un material aquí, a miña moqueta aquí, esta moqueta é poxe, non máis, mañan tirámola, isto, aí temos, debaixo da moqueta hai madeira autóctona, eucalipto, está todo cheo, o que quitaron daqui xa o puxeron pa directamente por escenario. Está todo feito, de verdad, é unha maravilla, isto xa, de verdad que estamos encantados. Está Telmo rabiando, está en San Xenxo, de verdade, anda Telmo jodido, truxo o rei para despistar, non? A ver se non falamos. Sí, para fazer cortina de humo, a ver se con eso non falamos, en unha maneira, porque o auditorio do Grove caga por riba do rei. É un auditorio republicano, Isto mañáis xa ven no Faro de Vigo. O auditorio do Grove caga por riba do rei. Bueno, de verdad, é unha maravilla. Este auditorio estamos encantados. Estamos que votamos por fora, ¿no? Porque temos auditorio, compramos as monxas ahora, sabes, ¿no? Que o concello comprou as monxas, ¿no? Que foi unha pena non comprarlo antes, porque forrábamos cartos, ¿no? Porque sabes cando fixeron a Casa de Cultura, que tixeron a plaza para aí, podían traer para aquí a dar monxas, para aquí, xa así posta, e xa era o auditorio. Xa fizemos dous por uno, ¿no? Ora happy hour. É unha tradición local, traíamos aquí, e además é grande, O dar monxas era un sitio grande. Ali tiña que ter espacio, joder, ali está a maior de Tresor Clara, ten que ter espacio ali, adiós. ten que ser grande aquelo. Non aplaudes aí que baixamos o nivel, non. Aplaudimos todos ou ningún, que non é un tablado isto, No, pero cuidado que... temos aí, por certo, que vai estar pintando aquí detrás, temos a Pablo Ozores, que... Un aplauso para él. Pablo vai estar pintando él a súa bola, non lle está a dar moito caso, cando este eu, vale? Pero Pablo está aí, vai pintar o que lle inspira el o Grove. El vai pintar aí e despois contranos el, vale? Ti, Pablo, o teu, vale? Queres máis luz? Estar ben así? Estar ben, non? Vale, perfecto. Pablo está ótimo. Bueno, pois, como vos digo, foi unha pena o dar monxas. Tamén, espera, quero aclarar, O concello comprou as monxas o edificio, Vai ser un pouco para que non me enfade tanto ti. Porque ao te dís por aí, o concello do Grove comprou as monxas. Digo, hostia, como hai monxas que son esclavas de Cristo, digo, igual comprar unhas esclavas. No, porque as monxas igual van a querer no Grove, como hai pouco personal, pois igual para dirigir o tráfico no Brán, ou para poñer en protección civil as monxas, ou que sei, ou na festa do marisco para que vendan os tiques as monxas, non? Pero... No, porque...
Además, as monxas están moi preparadas, eh? Teñen unha formación divina, están moi preparadísimas as monxas. As monxas de aquí tamén eran, a ver, eran monxas rabudas as de aquí, eh? Eran monxas rabudas as de aquí. Eu non estuve no colegio das monxas, pero sei que non oficiaban misa, pero hostias sí que repartían de vez en cuando. A mí contaronme, que non sei, tamén había monxas boas, estaba Sor Clara, Sor Clara era, era maravillosa, queríamola todo, acordádevos Sor Clara, non? Sor Clara, Dios a teña na gloria, a máis supoño que Dios a terá na gloria, porque tampouco ocupa moito espacio, non ocupa ali Sor Clara, non? Ali no curruño, sabes como, acordádevos Sor Clara, non? Sor Clara era unha muller pequeniña, así, Sor Clara entra no Moscón e non cambia o aforo, non? Era unha muller pequeniña, así, moi pequeniña, iba sempre vestida de azul, así, claro, como era monxa, era así pequeniña azul, igual as, os chavales que non a conocían están imaginando a Pitufina, non era o estilo, era, era máis como Juan Carlos o Municipal, non? Así, Pero bueno, a ver, que estamos aquí falando de Sor Clara, viñamos a inaugurar o auditorio, non estamos con Sor Clara, vale, vamos a centrarnos no tema. Auditorio, entón, eu antes de continuar, hai unha cosa que me preocupa especialmente. Quero saber, para facer aquí un test, antes de nada, quero saber que levanten a man os que xa de alguna vez, cando, cando non había auditorio, alguna vez que estuven actuando, xa fora na de Nacho, aí no patio, ou no Moai antes, ou na, no vinilo, ou no, no náutico, quen dos que está aquí nunca me foi ver nalguna daquelas actuacións? Que levanten a man, por favor, para quedarme cos caras eu. Veña, levanten a man, eh? Non sabes tramposo que non fora nunca. Todos estes nunca, non? Vale, vale. No, é por saber, porque aquí, destes que levantaste a man, hai dúas, pode haber dúas razóns. Unha delas é porque hoxe é gratis, entón, como é gratis, vamos, total, non costa nada. E despois está os que viñeron hoxe, non por menos, ni moito menos, sino por ver o auditorio, que é o que quería, non? Vir ver o auditorio, eso sí, sin ánimo de criticar nada, solamente por mirar. Veñen por ben todos, eh? Aquí todo o mundo ven por ben, todo o mundo ven con boa intención, porque se fora a mellor noutro pueblo, o que sei, hai xente que podía ser mal pensada, podía haber xente dicindo, joder, non era o sitio para facelo, o que sei, se fora noutro pueblo, non? Ou xente... Imagínate. Ou xente dicindo, había que facer antes a casa do mar, eu que sei, ou xente dicindo, mira, pai, xa fixeron o jaliñeiro, fixeron o pá do jaliñeiro no ascensor, eu que sei, ou dicindo, había que matar aos chinos do marino, facer ali o sitio, eu que, xente que dicindo cousas destas, pero aquí non somos así, non? Eso é o mellor... E dices un pouco, por que chiste ibas aí? Un pouco, se queremos máis espacio, no, porque, claro, digo que eso podía ser mellor noutro sitio, por exemplo, conoces na Illa de Arousa, por exemplo, non? Sabes que hai xente da illa, son xente conocida, ¿no? Como están ali, están así na illa illados, pois son xente así que desconfiada, sempre está así, son así como así farando jrobe, no? Cajados e furados a nós. É así, no, somos de criticar. Isto hai que reconocer, somos de criticar, somos de criticar. Por eso é que o Grove ten o récord mundial de comparsas por habitante. Non hai no mundo algo igual. Díxome outro día, estábame contando como chaman? Ochoa, estuve contando que sei que hubo anos que había máis xente apuntada nas comparsas que xente censada no Grove. Que é un dato histórico, que é curioso, xente, claro, as comparsas están moi ben, pero sempre son de criticar. E digo eu, un ano non se podía facer unha comparsa bonita, unha de decir cousas boas do Jorobe. A ver que pasaría, non? Igual funcionaba. Eu penso, hai cousas que demos boas, podemos ter unha comparsa a favor, non? Eu por aí fixe unha letra a ver que vos parece para probar, a ver se si queredes despois veño en carnavales tamén a canto. Pero imagínate, por exemplo, cousas de Grove que bonitas. Por exemplo, aquí temos dulces, cousas, boas pastelerías, que se comen sempre boas pastelerías no Grove, aí somos lambóns, aí boas pastelerías. Pois unha canción que sempre son así, cancións famosas que están de moda, e cambia a letra, non? Por exemplo, esta de Camilo, non? Ta-ta-ti, Camilo non dijo Camilo Plá, dijo Camilo... Ta-ti-to, rarito, non? Pois podía ser algo así como de... imagínate... Os mellores pasteles de España son os lazos de casa campaña. Si che gustan as tartas de nata, na de paica tela mar barata. Espera. Non é vida de rico, pero os pasteles son ricos. Si non che gustan os de campaña, podes ir a de Kiko. Hostia, e aí...
E te digo con orgullo, todo acaba no bandullo. Pero ves, a xente aplaude igual, o sea, podemos estar a favor. Non hai que criticar tanto. Hoxe, por exemplo, non é un día para criticar, é un día para estar a favor, é un día para presumir. É un día para presumir de verdad. É un día hoxe mismo deberían estar isto xa grabando, non para poñer no Facebook. Non en todo grove que a xente ben critica aí, non. Isto xa era para poñer en streaming, en, eu que sei, por exemplo, e proxectar na Praza de Fifiñáns, ali directamente na parede de Praza de Fifiñáns, proxectar isto para que se jodan os decambados. E xa está. É hoxe un día para presumir, vale? Así que, benvidos ao Auditorio do Grove, benvidos a todos, de verdad, é un placer estar aquí con vos para presentar isto, benvidos, un aplauso para este auditorio que inauguramos hoxe. E ora vamos a, bueno, vamos a ter unha, como sabedes, unha serie de cousas distintas, vamos a ter todo tipo de cousas, música, actuacións, vamos a empezar con un pouco de jazz, un pouco de jazz que temos aquí, co grupo de cuartet de Javier Constenla. Por favor, adiante. Heaven, I'm in heaven. In my heart, with answer, I can hardly speak. And I seem to find the happiness I seek. When we're all together dancing, tick to tick. Heaven, I'm in heaven. And around the truth, with the bunny. Santa bunny's like a glumbers like a string. When we're all together dancing, tick to tick. Oh, I love to climb a mountain and I reach the highest peak. But I don't seem to thrill me, I'm also dancing, tick to tick. Oh, I love to go white fishing in a river or a creek. And I got the time, dear. I am dancing, tick to tick. Dance with me, I want to warn about you. I think about you, will carry me through. Heaven, I'm in heaven. In my heart, said I can hardly speak. And I seem to find his happiness I seek. When we're out together, dancing cheek to happiness I see. When
ser que no. Hola, sí, hola, ¿qué tal? No. É tamén un gag que non pillaste, espero un gag que temos ao final, xa se explica ao final, ou é todo. Vais entender un causa que vai así pouco a pouco, ao final queda claro. Bueno, que maravilla estar aquí. Da verdade que estou, sabedes, está en parte tamén co carallo do bicho que anduvo aí, que foi tamén todo complicado. Ora xa é unha maravilla estar aquí, vernos todas as caras, estar aquí sin as mascarillas, todo isto, non? Que a verdade que foi complicado o tema, non? Aparte, claro, ahora eu estou encantado de estar aquí na casa, pero antes, como eu vivo en Madrid, fai, como sabedes, bueno, igual non sabedes, entón, eu tampouco sei onde vivir vos cada un. Eu vivo en Madrid fai xa moitos anos, claro, viña aquí e tal, a pasar así algún día, tal e cual, e a xente por a calle mirame mal, ¿no? Porque era como, aí están os de Madrid, veñen ter o bicho, veñen ter o bicho. Había un rollo aí chungo, ¿no? De mirarnos así por a calle mal, así como a, como cousa que non me parece tampouco lógica, ¿no? Así, que nos miraban así, de verdad, como os de fora, como así como se fóramos portugueses, ¿no? A cousa así. Eso non está ben. No, pero quero dicir que, de verdad, claro, diste, será por eso, será polo COVID, ¿no? E tamén pensaba, o mellor é porque envidia, ¿no? Porque como ali vivo en Madrid, ali hai libertad, ¿no? Ahora. Sei que hai moita libertad, eu non sei por qué. Aquí hai libertad, Dios. E, bueno, que pago, mexo na Cibeles, ou non sei. Hasta non sei que facer con tanta libertad, ¿no? Porque, no, aquí tomamos las cañas a la madrileña. Eu non sei como é, eu volto aí unha estrella, tomo normal, non sei como. Igual non xo contan, como eres de fora, non le cuentes que es gallego, non le cuentes, les tomas as cañas a madrileña, dis tipo, non sei como farán. Pero no, supoño non sei por qué realmente, pero estamos aquí, eso, como vos digo, está feliz de estar aquí con vos outra vez na casa, queremos eso, inaugurar este auditorio, e vos contar algo que non me acordo, que vos iba a contar. Bueno, pois agora, xa, canto veña. Vou vos contar o seguinte, ou xa movidei co corallo do micro. Teño aquí unha chuleta, vale, para mirar. Vale, sí, ahora temos tamén un pouco de baile, porque somos tamén de bailar, no Grove somos moito de bailar. O pintor, non sei que tuvo un problema aí parte co spray, que diz que nos, no, si tedes mañán algún tipo de catarro, non é COVID, vale? Non me preocupar. Non vai ser deso, non. Pero bueno, como os digo, vamos a estar un pouco de baile ahora que ven da man de Ismael Pardo e Rocío Vaquero. Aplauso para eles, por favor. Las manos viejas sobre el piano de un pianista están tiñendo de nostalgia el cabaret, con la mirada avergonzada del artista le pega con rabia a un teclado que ni ve. Las manos viejas sobre el piano de un pianista están tratando de cubrir la situación, y mientras cantan en la barra los bromistas, él ahoga su pena con un trago de alcohol. Ya pasaron los días de la visión, ya no hay fantasías en su ilusión, fue detrás de la gloria, igual que yo, se repite la historia, solo cambia el actor. Las manos viejas sobre el piano de un pianista son fiel reflejo de un destino que forjó con el pretexto de su suerte egoísta. Él vivió solo en sueños y su vida gastó. Ya pasaron los días de la prisión, ya no hay fantasías en su detrás de la gloria, igual
la historia, solo cambia el actor. La la la. Solo cambia el actor. Bueno, xa me acordé yo que os iba a vos contar antes que eu estaba contando que, claro, cando viñamos de Madrid, mirado normal, pero despois ven o Brán, entón sí queremos que veñan os Jodechinchos, ¿no? Porque, claro, despois, así, ah, ahora sí, ahora que el retorno de los Jodechinchos, ahora queremos. Porque, claro, hai cosas aquí, eu que non ten un bar, ten un restaurante, ou ten unha cafetería, ou ten un hotel, todo mundo quere que veñan, ¿no? Que non ten algo, ainda pon na casa, ¿no? Como dixo un día, unha jorra, dixo, eu vou poñer aí tamén, en internet, vou poñer aí no, vou poñer no Iambir. Claro, o Iambir, ¿no? Porque iban a ver, al final no viñeron, pero era o Iambir. Claro, no hay que tomarlo en cuenta porque no era de Grove, era de Reboredo. No, esto está mal, reírse de sí, porque, joder, hay que pensar que, claro, aquí cuando yo era neno, aquí, joder, ainda no estaban as bitocas, o sea, estaba Valle Inclán, estaba Rosalía, aquellos chavales no estaban escolarizados, ¿entiendes? Vivían ali, joder, te imagínate. E depois tamén foi un cabrón, porque o sea, aquí tiñemos Valle Inclán, Rosalía de Castro, como lle poñemos a este? Imagínate reunión, ¿no? Reunión un salío, que, vamos a ter un colegio ali pa aldea, tal. Pero veña, este chamase Rosalía de Castro, este chamase Valle Inclán, como lle poñemos a este? Curros Enríquez, Emilia Pardo Bazán. No, poñe bizocas, vale, ben. Pa quen é cheja, ¿no? É un rollo de chungo, a mí parece un rollo racista, joder. Además, claro, bizocas, xa o nome, bizocas, dúas zocas, que é como había lama para que foran cuar zocas ao colegio, ¿no? Hasta non se entende, de verdad que a mí parece unha falta de respeto, pero sí, é como se si foran que os de San Vicente de Borde son os portugueses do Grove, ¿no? Temos ali como apartados. No, pero de verdad que non está ben. Pero a mí pareceme, cuidado, que tamén a xente de Valle Inclán, Rosalía, non é o que parecía, o sea, en Valle Inclán non daba clases Valle Inclán, ¿eh? O sea, non é que estuvera ali Valle Inclán dando clase, non é o club dos poetas muertos tampouco, ¿no? Estaba Don Barral, que se acaso muertos estaban os alumnos das outras que da hostia que se podía dar, Don Barral. Pero bueno, eu esta noite, claro, que estáis aquí tamén algún que igual pensaba que eu tamén viña a facer un monólogo tal. A mí un monólogo é unha cousa que, esto se me permitides, a mí un monólogo é unha cousa que cada vez non me gustan os monólogos, non son nunca fun de monólogos, non. No, de verdad, que nunca funde, no, eu son máis así de... Non sei, eu son máis de follar. No, cada un ten a súa manía, no, eu que sei. Cada un anda, non sei, mira, meu irmán anda no pa del surf e ando a follar. Cada un ten as manías del, no, eu que sei, mira, por exemplo, hai xente que está con macramé ou con encaixe de camariñas, hai xente que anda con sabar o jabalí patinegro da Sierra de Outes, eu ando en esto. Inda se veixe un jabalín, do clavo tamén. Non está en período de extinción que se reproduzca, ¿eh? Además, de aí, eso non é algo tan extraño, de aí ven do terceso cos animales, ven a famosa eyaculación precoz, ¿no? Eyaculación precoz, dalle rápido antes de que, non sabes. Hai que ter cuidado. Bueno, o que iba, o caso. No, claro, a xente tamén pensa, igual hai xente que tamén veu hoxe aquí para ver se eu continuo con unha tradición que é falar de Birbi, ¿eh? Está aí? Non sei se viría, pero é unha tradición que teño, é unha tradición do Grove que eu veña no Brán sempre e fale de Birbi, é unha cousa tradicional, hai cousas que sigo, pois as comparsas, falar de Birbi, eu que sei, en Navidad que se vista Graciela de Porno Noel, ¿no? De así no Porno Noel, sabes que vai así con Graciela é un mito erótico, ¿eh? O sea, pa moita xente, o sea, moitos chavales crecimos con Graciela, foi o noso primeiro imaginario onanístico, foi Graciela realmente.
Hostia, pero unha maravilla ver ali diante de maioretes, íamos todos, queres ir ao desfile? Vamos, vamos ao desfile. Íamos todos locos. Era unha maravilla, de verdad. Temos moita infancia e debe moito a Graciela. Entonces, de verdad que son tradicións. Pero eu de Birbi, non sei se viría, pero se ven, vese ben cando está, Faise notar. Birbi, sabedes que é como se te vallara en Amazon, no? Porque chega o paquete, depois chega el detrás. Entre o paquete dali a pouco entra el, no? Porque a máis leva prensado, eso hai prensado aí, De verdad que esos en Garavilla están estudiando o sistema para a sardiña, a ver se si consiguen... porque eso realmente vai a presión aí. Leva os collóns ao vacío. Sabes isto que din de huevos de gallinas criadas en libertad? Os de Birbi no. Os de Birbi no están en libertad. Eso é como un paquete de salchichas campo frío. Vaya aí... E nas llaves ten a jarasilla ainda, supoño, porque... Perdona por a imagen, porque... No, porque eu estou por a lei do Jaramillo, non? Sabes que a lei do Jaramillo? Que a última jota cae no calzoncillo. Bueno, no, pero... Vamos a ver, no, Birbi é un tipo... Joder, Birbi é un tipo que marca tendencia, no, na forma de vestir, marca tendencia no mundo. Birbi, por exemplo, sabes Leiva, non? Que vai sempre co gorro ese, co pantalón así, ese, o pantalón pitillo. Ese pantalón pitillo de Leiva está inspirado en Birbi. Claro, o que pasa é que Leiva é fácil que o poña porque é moito máis flaco que Birbi, e máis non ten a pirola de Birbi, non? Pode poñer ese pantalón, non? Fala de Leiva do cantante, non de Pablo Leiva. Pablo Leiva non... Pablo Leiva non sei que pirola ten, nunca lla vin. Quero decir, non quero faltarlle a nadie. Pablo Leiva é abogado, igual me dilo que tengo aquí colgado, non sei. Non lle quero faltar a Pablo Leiva, vale? Claro, vos dicimos, pero Pablo, meterse con Birbi é deporte de riesgo, Porque igual entra por aquí e me dá unhas hostias ou un pirolazo, claro... Claro, que decidir vos, non che vai pegar, joder, que é amigo teu. Non che vai pegar que con Birbi que é amigo teu. Eso pensou a irmán tamén. Bueno, pois xa cumprida a tradición, podemos seguir coa gala, vale? Xa Birbi deixou o protagonismo desta gala, está por aí onde debe estar, senón xa teria subido ao escenario. Vamos continuar coa gala, se vos parece. Entón, vamos continuar agora, xa estuvo antes con vos a iniciar a gala, non pude presentar porque empezou antes que a min. Deixemos de novo con ela, por favor, un aplauso para Andrea Búa.
Bueno, era Iria Caamaño no piano, que no presenté antes, Iria Caamaño que estaba no piano. Bueno, pues aquí seguimos. Como vedes, eso, estamos girando este auditorio, xa temos de todo no Grove. No Grove hai prácticamente de todo. Eu creo que non falta casi de nada, senón xa iremos mirando. Pero, aparte, a ver, hai cosas que non temos, é verdad. Porque, por ejemplo, debe ser o único pobre de Galicia que non ten puticlub. Esto hai que reconocer, pero tamén porque hai moitas comparsas, igual está relacionado, ¿no? A xente igual non quere ir, pero tamén conociendo a xente do Grove, igual iría solamente, daría igual de autodenunciarse cando a decir, eu fun, pero estaba aquel veciño meu que tamén estaba ali, que... solamente por contar, ¿no? Pero bueno, además, temos de todo, como digo, e o que non temos non pasa nada, porque xa porá o da rocería da lanzada, o sea que non temos problema ningún. Creo que ten un proxecto un puente hasta ONS, pero está traballando neso. Pero, mira, aquí no Grove además temos... Mira, no Grove temos barrios maravillosos. Igual a xente que veña de fora non sabe. Aquí temos, mira, temos posiblemente o barrio máis galego do mundo, porque sabes que os gallegos non sabe si vienen ou van. Pois aquí temos o barrio de Boibas, ¿no? Margarero non pode ser, o barrio de Boibas, ¿no? E despois temos barrios, o que sei, temos a platería, chamase platería porque non deixan os turistas a plata, ¿no? Os que teñen o calfanse de ouro. Despois está a 14, que chama 14, porque antes había 14 bancos, ou non hai ningún, pero chamase 14 por eso. Despois está, eu que sei, está tamén Terra de Porto, que non ten porto, chamase así, pero non hai porto ali, hai unha ensenada, pero porto non hai. Despois está o barrio onde están as mulleres co roupa interior máis sexy, Catanga. Despois temos tamén temos tamén despois hai moito con, aquí no Grove hai cons, adiós. Temos o con do gato, con de señoritas, o con negro, con Ricardo, temos rons, rons tamén é un compo, rons con Coca-Cola. Despois está tamén temos a entrada, nada máis entrar, xa polo bao, temos un barrio ali que se chama Arde, porque antes ali estaba, sabedes, ali, ao salir estaba antes onde se quemaba a basura, estaba o Cuncheiro, que era onde se quemaba a basura, que sempre ardía o monte, por iso chamase o barrio Ardía, porque ardía antes, ¿no? E despois de todos estes barrios, están estes barrios, e despois está a Avenida Teniente Domínguez. No, eu que non sou eu, que ali había, porque había, non é unha calle, é unha avenida, vale? Nós temos outro nivel, no, está a rúa Castelao, nós non tenemos rúa, nós temos a avenida, coidado. A avenida, porque a avenida pola que veñen os turistas, no? A avenida, veñen por aí, chamase a vía. Como sabedes, que, joder, pois non temos porto, non temos porto, pero na vía non tender vía. Sí que temos, subterránea, para que non usedes. Temos por debaixo, está aí, porque é só para nós. Temos a vía ali, temos unha estación, que está en Toxapiel escondida, por eso está cerrada fai tantos anos, está metido ali en Toxapiel. temos o guardia reilo encargado das vías, que está sempre ali preparado na vía, que é Braulio, está sempre sentado ali no bar, controlando o tráfico dos trens, temos a vía, é un barrio maravilloso, estamos por facernos independientes, pero non queremos, porque casi seguro que se presentaría Freddy para alcalde, entonces estamos como é dali, entonces por eso por ahora estamos esperando. Bueno, vamos a continuar con esta gala, porque creo que vou sair de aquí a hostias casi seguro. Bueno, vamos a volver. Mira, volvemos otra vez. Tenemos una segunda vuelta que seguro que queréis escuchar de nuevo un poco de jazz con Javier Constella. Aquí de nuevo. Melancolía que non sai de mim, non sai de mim, non sai.
Pois como vos decía antes, é verdade que aquí temos esta cousa de non valorar as nosas cousas, de non poñer en valor o noso, pero non somos solamente nós, non é cousa do Grove, isto é en toda Galicia, temos este problema os gallegos, a veces vendémonos mal, temos un problema de comunicación, de vendernos ben. Isto pasounos toda a vida, e por iso hai cousas que a veces teñen esta cousa como nós, non? Que eu cando vou por aí polo mundo adiante, cando dis, de onde eres? Gallego. Ah, galleguiño. Como galleguiño? Pero de que vas? Isto gañou, a mí xa me jode, non? Galleguiño, tal, galleguiño. Ah, sí, sí. Ah, sí, conoces. Sí, sí, Galicia, sí, sí, sí. Empanada, farlopa, é o que saben de nós, non? Empanada, farlopa, Rajoy, como moito, ¿no? Que Rajoy estaría un pouco mezcla, ¿no? Porque estaba medio empanado e falaba así tamén que parecía mismo que digo, ahora xa non está Rajoy, ahora está Feijó, que foi mandámolo para lá. Claro, Feijó, que a xente costa de dicir, Sanxenxo xa aprenderon, pero Feijó ainda non acaban de saber, ¿no? Porque pero que mo é Feijó? Hai que dicir as dúas horas ou non? Eu xa teño que explicar cando no, Feijó no, a segunda O non vai. A segunda O é a segunda O de Feijó. É como a foto con Marcial Dorado, como se non existiera. E por aí se pillan. Entonces, pero bueno, de verdade que é unha cousa curiosa, esta manía de ter esa imagen nosa. Aquí temos moitas máis cousas, joder, temos cousas de verdade maravillosas. É que parece que son os nosos produtos típicos, non? Aquí, non? Cousas de Cambados, non? Que parece que son os produtos típicos de aquí, non? É claro, non está ben. Vos sabes porque a bandeira galega é blanca cunha raya azul? Se for azul cunha raya blanca, xa imagínate, non? Xa sería un escándalo, non? Hai cousas moito mellores que esta maravillosa que temos que vender, de cousas estupendas nosas, por exemplo, incluso a choiva. Aquí chove, é verdad que chove, xa vistes que chove. Chove a Dios, aquí chove moito, pero chove bonito. Sempre se di eso de la lluvia en Sevilla é unha maravilla, moi ben, pero a choiva en Compostela caga por riba dela. Isto é así, a choiva nosa. Gracias. Temos un a choi, verdad que aquí choe moito, de feito, vos non sei se conocedes a historia de Noé, Noé saber Noé, no, Noé o do Antigo Testamento, se o viches esa película de Russell Crowe, Noé, que xa se ve que Noé era de por aquí, porque é ou non é, Noé, Noé. Era de aquí, Noé. E Noé era un tipo, claro, claramente que tiña unha cousa extraña, porque non era de aquí, como vos digo, era da Franja de Gaza, dali, dun pueblo por ali. E chegou un día, fíjate o problema de Noé, chegou ali Dios Nuestro Señor, díxolle, Noé, tienes que construir una dorna grande, porque Dios falaba allí en castellano, porque Dios se debe hablar de castellano. Noé, tienes que construir una dorna grande porque va a venir un diluvio. Te va a venir un diluvio y va a estar lloviendo durante 40 días y 40 noches. O sea, o gran problema de Noé es que va a estar lloviendo 40 días y 40 noches. Mira, eso en Mondoñedo es un buen verano. No importa, Noé.
Dos. Nos, con esto non temos problema. Ven o cambio climático, temos margen. Podemos, van subir as temperaturas un par de grados, que se poden ser 4. A ver, mételle aí, mételle duro. Claro, non temos problema con eso. Temos cousas, pues, mira, eu que sei, outra cousa maravillosa a nosa comida. A nosa comida é cousa maravillosa, pero tamén a vendemos mal, exportámola mal, porque non lle poñemos nombres á comida para vendela ben. Por exemplo, eu que sei, ti tes pulpa feira, que maneira de vender algo? Alfeira, parece que é cousa así de feirante, de barata, barateira, pulpa feira. Poño un nombre bonito. Esto si vas a Dolleiro seguro que lle poría, por exemplo, ali, laminado de cefalópodo bajo chorro de arbequina con papa gallega cortada al bies. Eso xa. Clavache 50 euros vas contento para casa, hostia, no. Tomei un laminado de cefalópodo que flipas, claro. Eso queres que non? Eu que sei, vas a disposar unha taberna, pon empanada de zamburiñas. Canto podes, empanada de zamburiñas, canto podes cobrar por eso? 8 euros, 9. Sin embargo, tienen ya mil hojas de hojaldre, ¿no? Empanada de zamburiñas, mil hojas de hojaldre con reducción de vieiras. Son tamburillas. Por ejemplo, diste, la con grelos. Puede haber algo que suene peor. La con grelos. Parece una cosa de tomar así, de, mal. La con grelos. ¿Cómo podría la con grelos así en Anolleros o en Casasolla o así? Pues la con grelos podría ser patita delantera de puerco celta. Patita delantera de puerco celta con brotes verdes del nabo. Esos son os grelos, ¿eh? Ti miras en Wikipedia, grelos, brotes verdes del nabo, ¿eh? Parece unha enfermedad venérea, pero non son grelos. Claro, brotes verdes del nabo, escoitas, asustaste, pero non, tranquilos. Pero é verdad, temos cousas, as nosas festas populares, temos festas maravillosas, pero eso tamén vai dar lugar a confusión, porque hai festas que, hostia, por exemplo, en Porto Novo, festa da raya, coidao, claro. Coa festa da raya, na estrada a festa do cabalo. Despois en Redondela xa están obsesionados, tiñen a festa do choco e a festa da coca, digo, joder, macho. Por ir al lado de Porriño, que xa teñen todo ali un conglomerado. Entón, hai que buscar nombres que un pouco traian outro tipo de público para cá. Por exemplo, eu promocionaría moito ali en Carballiño a festa do polvo, ¿no? Pero además, publicidade engañosa, ¿no? Vengan a la fiesta del polvo, entren e a pinchar cuanto quieran, ¿no? Como que haya lugar a la duda, ¿no? Por exemplo, xa faría o mismo en Carril, coa festa da Meixa, non especificar, ¿no? Festa da Meixa, xeran os turistas, perdón, pero que tipo de almeja é la que... Bueno, hombre, está la fina e la babosa, quere que le explique la diferencia? Está a japónica que é o revés, se me dirá así, vai así, ¿no? Después está, por ejemplo, en Pontedeume teñen a festa da pera, que é unha festa maravillosa en Pontedeume, que pasa que fai a festa cada unha casa, ¿no? Entón, non se relacionan. Después está en Rianxo teñen a festa da xouba, que menos mal que en Rianxo, se si fuera un pouco máis para arriba na Coruña, sería a festa da parrocha, que eso xa coidá. Menos mal que non é da perrecha. Despois, claro, hai que promocionar este tipo de cosas. Por exemplo, en Vigo deberían promocionar, por exemplo, cando preguntaran por aquí, perdón, aquí en Vigo para tomar buen marisco, mira, aquí si quiere buen marisco tiene que pasar por la piedra. Hai que promocionar así, temos que vender as cousas nosas con categoría para estar dispostos a que xente veña, que veñan acá con ganas de consumir. Bueno, vamos a seguir con esta gala. Quen ven agora? Deixen mirar. Veñan outra vez, van bailar un pouco máis, que antes de que vos gustou. Vou mirar, perdón, que non me perdi un nome, perdón, aquí, sí. Non vexo, estou coa presbicia, estou botando no vello, botando no vello, unha que non quedades. Eu xa teño idade, son casi de cando alcalde, Él es mayor, mayor él, vese bien, joder. Bueno, es que no está apuntado, pero falta un nombre aquí, pero está en este lado. Ah, aquí sí. Vale, por eso no sabía. Vale. Son Ismael Pardo y Rocío Vaquero, de nuevo. Aplauso para ellos. Despacito, mami, yo sé que te va a gustar. Despacito, mami, yo sé que te va a encantar. Mueve, dale, mano. Despacito, mami, yo sé que te va a gustar. Mueve, dale, mano. Sabrosito, vamos a bailar. ¡A la cosa! ¡Vámonos! ¡Aprieta! ¡Vamos! Una mexicana se puso a bailar. Sudaba tequila, yo quiero probar.
Me dieron ganas de ir a bailar, ¿eh? Hostia, teño gastado pista en number, eu, number one. ¿Vos ibas a number o a Scorpio? ¿De qué era de más? Buah, si tuviera aquí Pablo Calicocha, bailaba con él ahora. Teño bailado con él la salsa, buah, tengo gastado pista allí en Win, hasta que nos botaban fuera, que era casi siempre. Como decía antes, ya no voy a meter más con Birbi, claro, porque creo que era que Birbi, partida más pareja cómica, con Chippy, que eran Birbi y Chippy, que eran un nombre xa que iban por ahí trabajando, y claro, los nombres eran guays. Somos Birbi y Chippy, que era como decía, claro, aparte de que el nombre era simpático, la gente decía, pero no te vuelvo, todo el mundo se llama así con diminutivos de cosas de mar, ¿no? Porque Birbiricho y Chipirón, y otras chicas del montón, ¿eh? Era, entonces, claro, era una cosa curiosa, dice, pues la verdad que sí, aquí no jorobe nombres de sí, de alcumes, de chatas, de gente, cosas de mar, no me gustó el espectáculo. No llegara nada a Birbi, ¿eh? No conté de nada. Ni a Rajoy, ni a ningún. Bueno, como decía, hay moita chata aquí, tenemos chata de xente do mar. Mira, por ejemplo, que sei, están os casapos, están os lorchos. Mira, vamos a hacer como si fuera un concurso. Vou bichar por aquí, a ver, déxame ver que non vexo, a ver si non me vou hostear, empezamos mal o auditorio. A ver, vamos a hacer, por ejemplo, así con alguien aquí que me diga, ¿quién é do Grove? ¿Aquí son estos do Grove? Sí, ¿no? Vale, pues vamos a decir, por 25 pesetas cada una, chatra do Grove que teñen que ver co mundo do mar. Por ejemplo, casapo. Un, dos, tres, responde otra vez. Faneca. Lorcho. Casap. Ah, bueno. Repetimos, joder. A ver, ¿quién decía? ¿Quién no tengo otro? ¿Qué mata, man? ¿Quién tengo otro por ahí? A ver, digo. Chicharro. ¿Cuántos más hay? ¿Cómo, Cal? Tartarexa. ¿Qué más? ¿Qué más hay? Miñoca. ¿Qué más? Tenemos de todo. Tenemos. ¿Cal? Peixiño. ¿Cal? Jareja. Xarda. ¿Qué más? Besujo. No, eu creo que non queda peixe no mar para poñer mata. O sea, non hai máis chatas porque xa non queda peixe. Se non, ainda poníamos máis. Temos un para cada un. É verdade que é unha cousa... Despois, eso sí, claro, hai chatas mellores e peores, ¿no? Pois despois hai chatas destas que hasta non son dolorosas, tío. Estas chatas tamén son besujo, bueno. Home, miñoca xa un pouco jodido, non? Pero hai chatas peores, eu que sei. Me caja na olla, pois son unha que xa non justa, non? É un mote que, claro... Sin embargo, dentre todos os motes hai un mote, unha chaza, que eu son un fan absoluto, que para min é Manolo Masaconas. Isto, no, para xente de fora, existe de verdad, ¿eh? O sea, hai un tipo no pueblo que se chama Manolo Masaconas, que, claro, que xa poría Manolo Masaconas, el mito, la leyenda, ¿no? Sei que a mí xerme que non lle gusta o mote, eu poría na porta da casa, ¿no? ¿Sabes? Un bon esto, aquí vivió Ernesto Godai, aquí vivió Manolo Masaconas. Eso vamos, a mí eu compraría yo a chata. Digo, cómprocha. Eu facer un Javier Masaconas, por que me deras? Pasa que Madrid non me vale, porque Madrid que ve, como dis, aplasta potorros, non sei. Claro, ali moita libertad, pero non saben o que é a cona, ¿no? Entonces, ali non vale, claro. Temos de verdad que... Ai, a ver, non sei se me perdín. Non me perdín. Bueno, de verdad, isto quero dicir que é verdad que somos moi de chatas, pero aquí temos unha frase maravillosa para que todos sabemos que... Ti podes dicir que cosa, porque ao final ven eso de... Non cho dixo por mal. E con eso reclamamos todo, non? Ti dices calquera cousa, calquera burrada... Non cho dixo por mal, eh? Pois vou dicir unha cousa. Calquera frase que veña antes de non cho dixo por mal, dixeron cho por mal. Porque eu nunca oín, estar moi guapa hoxe non cho dixo por mal, eso non se di.
sempre unha cabronada, despois non cho dixo por mal. Vale? Entón, xa hai que ter moito cuidado. Eu aviso isto para que a hora que ven a facer a inauguración oficialmente a alguien que ven de fora, para que despois, se si decides algo, pois a vela, decidille cousas con cariño, pero se si cho din algo que non sei con cariño, que sepas que non cho din por mal. Vale? Aquí todo o que digan van a decir por ben, casi sempre. Nos anda por aquí a presidenta da Diputación, Carmela Silva, por favor, se si nos acompañas un momento, nos dixen unhas palabras. Un aplauso para ela, por favor. Aí temos o atril. Vale, eu non tiña atril, joder, que nivel. O sea, presidenta, poño de atril, claro. Encantado. Ti tranquilo, que non xo digo por mal. Perfecto. Bueno, creían que era máis alta. Non son tan alta como o micro. Pero bueno, boa tarde a todas e a todos. Veciñas e veciños do Grove, querido alcalde, querido José Cacabelos, hoxe eu non me sento máis feliz que ti porque é imposible, pero me sinto tan feliz como a ti. Hoxe é un gran día. Fai un rato, cando estábamos fora vendo a exposición, pois a verdad que houbo algúns momentos de fonda emoción, e cando descubríamos a placa, pois José e eu estivemos a nada de poñernos a chorar, porque a xente non solamente chora de tristeza, tamén choramos de alegría, de emoción, dos días grandes, dos que nos fan felices, e eu hoxe me sinto inmensamente feliz, inmensamente feliz. Eu creo que a política, as políticas e os políticos temos a obriga de mellorar a vida da xente, porque é para o que nos elixe a xente. A xente nos elixe para que fagamos cousas, cousas grandes. Aquelo que a xente soña e desexa, non? E a veces a política ten momentos duros, non creades, como ten a vida, como calqueira profesión, como todas e todos nós, que non todos os días vai todo ben, non? Pero a min me mereceu a pena, e me vou emocionar, o sei, estar en política para poder estar hoxe na inauguración deste auditorio desta Escola de Música Credeo. Eso, inmensamente contenta. Porque a xente, viva onde viva, ten o dereito a ter espacios para que poida haber cultura. E hoxe o Grove ten o mellor auditorio de Galicia. O mellor auditorio de Galicia. Esa sabía que se me ía correr o rímel. Pero bueno, da igual, da igual. Porque hai auditorios que teñen máis capacidade, pero máis modernos que este, máis fermoso, máis actual, de verdade, creede, eu vou a moitos, non o hai. É o auditorio que merecía a xente, as veciñas e os veciños do Grove. Era o que merecía este pobo, que leva 40 anos demandando un auditorio. E mirade, este auditorio nace do soño dun alcalde e das súas veciñas e dos seus veciños. Nace de todas e de todos vós, porque ademais este é un pobo con unha enorme tradición cultural. Sí, aquí hai moitas comparsas, pero aquí hai moita xente que se adica á música, que se adica ao teatro, que se adica á escrita, ao cinema. Aquí hai moita xente moi potente, que fai cultura e que precisaba de ter un auditorio e unha escola de música nun lugar
tan extraordinario como a este, porque os soños se cumpren cando hai vontade de cumprilos. E para min, de verdad, creedeo, este é un dos momentos máis felices da miña actividade política, porque poder coparticipar co enorme esforzo que fixe o Concello, o Goberno do Grove, para que isto sexa unha realidade, pois de verdade, que máis se lle pode pedir a quen quere ser representante da xente? Así que, querido José, querido alcalde, querido amigo, foi difícil. Houbo moitos atrancos polo camiño, pero que cousa grande non costa facer. Así que, despois de todo ese camiño percorrido, hoxe o Grove ten un auditorio situado no mellor sitio posible, porque este auditorio mira cara ao mar, e nós somos mar. Vos, todas e todos, sodes mar. E con esta inauguración extraordinaria e consciente de aquí, que fai humor, que canta, que baila, que fai cultura, eu hoxe, repito, non me cansarei de dicilo, me sento moi feliz. E estou segura que todo o goberno do Grove, toda a corporación do Grove, David Regades, delegado da Zona Franca, que cando comenzamos co plan de reequilibrio, que foi quen permitiu financiar este auditorio, cofinancialo co Concello, levaba a área de cooperación, meu queridísimo Santos Héctor, que logo, unha vez que David marchou para ser delegado a Zona Franca, seguiu con ese proxecto. Hoxe, todas e todos os que participamos, estamos orgullosas e orgullosos de decir que viva o Grove, este auditorio, que vivan as mecas e os mecos, e que teñen aquelo que merecen, e que non vos parezca mal. Grazas. E agora, despois das palabras de Carmela, ven un momento importantísimo nesta gala. Agora quero presentarvos ao verdadeiro protagonista desta gala. Quero que, agora que non son eu, ainda que pareza, quero presentarvos neste momento de verdad ao protagonista, o que é de verdad o protagonista desta gala, con todos vos, por favor, o protagonista desta gala. Sodes vos. Vou dicir unha cousa, só de vos porque isto digo de verdad, non deixe un pouco de luz, que se jodan, que deixe un pouco máis de luz. Vos todos os verdadeiros protagonistas deste auditorio, de verdad, porque isto non é auditorio do alcalde, non é auditorio da diputación, non é auditorio ni siquiera de Pacucho tampouco. Este auditorio é o auditorio de todos vós. Espera, estou falando en serio. Este auditorio de todos vós é isto. A xente, claro, oí moitas cousas, porque de verdade sí que me tín en todo o Grove a mirar, e li moitas cousas. De, fai falta un auditorio, pai queremos un auditorio, pai que carallo va auditorio, van a fazer un auditorio aquí, pa quen vai a ir ao auditorio. Moitas cousas destas, moitas. E claro, un pensa, fai falta ou non fai falta? Non sei se fai falta ou non, non sei canto de importante é. O que sei é que hoxe había de 300 entradas que se podían coller, e en hora e media agotáronse. Igual un pouco de falta facía. O que sei é que, claro, de aquí hai cousas, nunca hai, sempre nos queixamos, pero de repente hai un auditorio. Isto, decía Castelao, unha cousa moi bonita, decía Castelao que un teatro é unha fiestra aberta ao mundo. Decía que cando alguén ten unha fiestra pola que mirar, costalle máis ou non é tan fácil que queira escapar pola porta. Te fira o que decía Castelao, un teatro é unha fiestra aberta ao mundo. Isto igual non decía Castelao, nunca dixo Castelao, inventei unha pola mañan, o resto moxa mañan a mí. Pero claro, se eu digo, como decía Castelao, a xente digo, hostia, o que decía, cuidado,
Dixo castelao, coidao. Entón, pao, se digo eu, digo, dixo eu, gilipollas de Beica, dixo que temos unha ventana no auditorio. Non hai ventana ninguna. No, pero, claro, porque se dix ti, como decía Castelao, xente, joder, se decía Castelao, é que se digo aquí, como decía Castelao, nos inauguración de auditorios hai que estar enseñando o cu. Oh, se decía Castelao, Castelao, por veña. No, pois isto, inda que non dixe Castelao, é importante saber que temos isto aquí. Entón, é importante, por que vos sois protagonistas? Porque isto, por máis que este aquí, o importante non é que veñan espectáculos tal e cual. Importante que veñades vos. Porque se está aquí e non me dices, da igual que este aquí, vai estar vacío, non vai vir nadie. É tan fácil que xas, no, non vou a ir, porque van a poñer, dame igual. No, hai que comprar as entradas. Hai que vir aquí, sentarse, poñer o cu, ver a xente, estar cos veciños, depois tomar un café, tomar unha copa, estar aquí, falar, levantar a cabeza do puto móvil, estar coa xente, e vivir, e facer país, facer pueblo, que é importante. E despois xa nos queixaremos, vale? Que tamén hai que queixarse. Pero hai que vir, hai que encher este auditorio, sobre todo cando veña Tureu, vale? Ten que estar a reventar. Eso, despois, cando... Entón, reclamamos, hostia, que pouco ven que nunca hai entradas. Aí podemos reclamar, vale? Aí estaremos, aí tamén estaré eu. Bueno, dito isto, que non é pelota para nadie, isto dá igual que este aquí ou que non este. Isto é unha cuestión de que temos que ser sociedade. Ala, se me puxo en serio, joder. É que teño que facer, como estou xa dando no vello, quero facer campaña, pois, se presento para alcalde, para o ano que ven, ou así. Vou fazer campaña, a ver se non ven meu primo, veño eu, vale? Bueno. Puxeme moi serio, non? Bueno, vou contar un chiste para pa aflojar, non? Porque puxeme moi serio. Vou contar un chiste calquera, así. Sabes este que chama e di, hola, hola, es aí el club de los tiquismiquis? E dice, bueno, a ver, non é exactamente un club. Vale, ala. É que me puxe moi serio, joder, que hasta me subeu, vou ter que tomar despois o como chaman o que toman os vellos? O Sintrón. Bueno. Bueno, vou deixar un pouco máis de música, estamos xa chegando ao final deste evento, está aquí outra vez con vos, xa o conocedes, Ouviña, andas por aí, un aplauso para ele, por favor. Thank you.
Bueno, Pablo, ¿cómo vas por ahí? ¿Cómo vas? Ben, xotes ou non? Eu vexo ben, pero... Espera, aquí non sabemos se rematou. Vamos a preguntar, está rematado ou non? Dime se está rematado. Home, haberá que firmalo. Dalle, firma, é importante, sobre todo nos cheques. Vamos ver a firma en directo. Este momento, por favor, contad a respiración. Pode estallar. Poñe o foco a él, o foco para él, por favor. O foco aí para que vexamos como... Aí, vamos firmar. Momento delicado, podo romper o lienzo. Si, vos perdedes o coña, pero isto non é tan fácil. Aí o temos, aplauso para él, por favor. Moitas gracias. E agora, dixerme que teño que baixar, porque teñen que facer aquí preparar unha cousa no escenario, e dix que pode ser peligroso, entón vou baixar, porque tampouco quero ir para casa do mar, ainda que está cerca, pero tampouco convén. A ver, aquí estou, vale. Vale, a ver, aquí hai luz? Sí, pois teño isto aquí, non? Pero aquí diante non vexo nada, porque están aquí as oscuras, os políticos que non queren que os vexamos, están as oscuras todos. Bueno, non pasa nada, aquí mentre preparan aquí, van preparar unha cousa aquí, coas madeiras estas que... Isto é o que van poñer despois no muelle para rompe olas, pero non hai onde poñelo, quedou aquí un tempo, vale? Entón, se van preparar, porque van facer un número de acrobacia, entón, pero están preparando. Pero, mentre preparamos isto, aquí non hai un pouco de luz aquí diante, non? Para ver aquí a primeira fila, non? Porque ahora non hai, non chegou, aquí non chegou a luz. Tamén está cara a luz, hai que ter cuidado. Hostia, cuidado aí, non pasou nada. Non rompe, é así, pero... Isto, ahora, aí... O xente que lle encolleu o foneco, eu aí... No, quieto, non pasa nada, tranquilos que está todo asegurado, o sea, si morre alguien está todo pajado, vale? está morrendo xente que nunca morrera. Bueno, a ver, entonces ahora como vos digo, mentras esperamos que baixen as tablas, aí hai xente por arriba, tranquilos, son xente que está contratada, non están roubando, xente que está pagada por tal. Aquí non tens maña de poñerme luz aquí diante de todo, porque vou matar por aquí, como non vexo, non hai luz aquí diante, non? Bueno, na próxima inauguración poñemos, vale? Vos vedenme, non? Porque teño foco este... Vale, é que eu, como non vos vexo aquí a vos, parece que estou a escuras tamén. Vale, entón, agora, mentre esperamos a que poña isto, vamos facer unha cousa, así como xa dixemos que os protagonistas vos, pois tamén un acto aquí xuntos de celebrar que temos este auditorio entre todos aquí, entón vamos facer para iso algo que realmente creo que nos vai implicar a todos neste momento, non? Que, entón, para iso, realmente, pois, temos que estar preparados para facer unha cousa que estou mirando por aquí, estou buscando a ver se topo a ver, pois non sei se veu ou non veu. Creo que sí que veo. A ver, déxame mirar. Ven, vale, a ver, sí. Ah, vale, sí, sabe. Vale, entonces, no, tenemos aquí a suerte, vale, de que hoxe está aquí a campeona de olas, de esto que fan os estadios, a campeona a nivel de Galicia, está aquí sentada, ela tuvo esa deferencia de vir aquí, está aquí sentada na esquina, ela é a campeona galega de olas, esto que fan os estadios, esta é de aquí, eres meca. Sí, é meca, sí. Entonces, ela é campeona desto, empezou na Xeradella, co Anduriña, foi progresando, chegou a estar en Pasarón, incluso algún día en Riazor. É espectacular o que fai. Fai un movimiento que nunca irades, ela arrastra unha marea que esa ola produce un efecto inevitable que continuades, arranca por aquí, a ola ven así todo por aquí, así, tamén xogan os detrás, así ven por aquí, así, ola, ven así, ola por aquí e tal, e acaba aquí, neste señor que está na esquina, que non é campeón ni nada, pero está sentado na esquina, tocou ya. Non ganou nada na puta vida, pero tocou sentado aí, non? A campeona arranca, ti arrancas aí, campeona, vale? Como te chamas? Dinos o nome para que sepan todos quen eres. Como? Manuela que? O mote? Di a chata para que sepan. A Jaiteira. Manuela Jaiteira, non? Manuela Jaiteira está aquí. Quen vai a... Que era Manuela Jaiteira, nombre de campeona, como podedes ver. Con ese nombre iba a estar predestinada. Entón xa empezou en juveniles. Bueno, entón Manuela Jaiteira vai arrancar esa ola e tú haces lo que puedas. Vale? Ti como te chamas? Bueno, non importa, non podemos dicir todos o nombre, vale? Bueno, si veña, vamos dicir o nome que non cadan nada. Ti como te chamas? Como? Juanjo. Eres de aquí do Grove, Juanjo? No. Ah, traballas moito aquí. Bueno, pois está ben, que viñes sen traballar e xa aquí os cartos. Bien. Entón, Manuela, ti vas a arrancar esa ola ahora, como ti ben sabes, vale? E ti, ahora, ao final, pois, apañas aí, vale? Entón, Manuela, a de tres, preparado, listos, xa.
moi ben, de verdad, No, a mellor que vi na vida, de verdad que... Sabes o que é unha ola aquí, sabes o que é unha crobe ou non? A ver, estamos aquí do crobe, non sabemos que é unha ola, joder, da lanzada, olas, olas, ondas, ondas. A ver, no, tú bien, campeón, tú muy bien, Manuela, tío. No, foche la, joder, tío, ao final, básicamente, Villavén todo está aquí, e ao final, Estamos un pouco, eu creo que sabes o que pasa, campeona, que estás máis acostumado, porque sabes, levaste toda a vida en isto, pero eles non saben, nunca fixeron, entón, pero que facemos, levantamos, non nos levantamos, sí, joder, que tamén desentumecemos un pouco, non? Hai que levantarse, que non costa nada, inda que a silla é giratoria, tamén permite levantar, ten todo, esa silla ven a Dios, ten todo tipo de servicios, entón, vos levantades, cando ven a ola, levantades, e xente di, pero que fago, fago ruido, hai que facer, ou non hai que facer nada. Entonces, como eso, hay que ayudar, vamos a meter un sonido concreto, algo concreto que podáis decir para ayudar, porque no mola. Entonces, vamos a decir, mira, podríamos decir, por ejemplo, algo tipo así como, ya inauguramos auditorio. Claro, es complicado, ¿no? Entonces, vamos a buscar, para resumir, ¿no? Sería eso, pero vamos a hacer auditorio. Y tienes solo ahí, e a piscina, Pode dicir, o mellor, queremos piscina, non? Pero si, o sea, a piscina depende de ti a piscina ahora mismo, vale? O sea, ven aquí, auditorio, e ti espera o teu momento, Non te vas a precipitar, vale? E cando teñas, espera aí, levántaste e ti, queremos piscina! Que está aquí a presidenta da Xunta, ou digo da Xunta, joder, sí, da Diputación. vale? Entonces, que veña por aquí tal, queremos piscina, ti solo, O sea, que te escoiten ali en Porto Novo para que se jodan tamén. Bien. Entonces, ahora, arráncame aí con ese auditorio tal e cual, cuidado, sin H, non vayamos a cagar ao principio, vale? Arrancamos aí, por favor, todo Dios, auditorio, e cando quede o silencio aquí neste auditorio, que tal, tío aí, queremos piscina, vale? Bien, todos listos, por favor, que saia ben, é importantísimo para, se non, a tomar polo auditorio, tomar polo todo xa. Entón, por favor, concentrados neste momento, é importantísimo isto. A ver, Manuela, por favor, ti como sempre, tranquilo, non te precipites. A de tres, conto. Unha, dúas, tres. Auditorio. Queremos piscina. Pero bótalle un pouco de fe, joder. Así van ser outros 40 anos, me cago en Dios. Si decimos con tan pouca fe, claro, igual de Porto Novo que queden ali os cartos da piscina. Bueno, non pasa nada, eu creo que malo será, non pedimos con moita ansia, pero eu creo que eso, malo será. A máis, eu creo que este, xa o dixen outro día no periódico, pa cando me toque de vello, pois ir ali a facer a coallín, joder, a piscina, con que este 20, 30 anos xa me vale. Bueno, xa está listo, así xa temos aí, listos pa facer a acrobacia, dixeronme que era Pablo Méndez, pero ti non podes ser Pablo Méndez. Bueno, deixevos con eles, ora me os contarán, eu marcho por aquí pola porta, para deixarvos con... Ay, si marcho por aquí, vale. Pois, un aplauso para eles, por favor, eu veño ahora mismo.
pouco aí. Que tal? Quedades aí moi calados, non? Queres ir para casa xa? Bueno, estamos chegando ao final. Xa estamos para ir para a cama, xa están aquí as sábanas. Estamos xa un pouco chegando, como vos digo, ao final. E claro, hai unha cousa que... o Teatro Negrove sempre tuvo unha cousa que foi, sempre foi referencial, que foi a lenda do Meco, no? E me dixo hoxe un día, hostia, había que facer a lenda, tiño que inaugurar coa obra do Meco. Xigo, vai, non me jodas, podendo pagarme a mí, man, o do Meco. Claro, pero, claro, do Meco é unha historia que eu nunca creí. Eu nunca, que diste? O sea, a idea é que o momento aquí no rollo do Negrove, no? Que se uniron todos, para negarlle a un juez que viña tal cual, entón todo o pueblo se uniu, todos unidos, dixeronlle que foran todos xuntos os que fixan non sei que. Non grove. Que diste? A ver. Pero, claro, diste, joder, a ver, un momento, estamos serios. No, pero claro, o rollo é que, supuestamente, un juez foi entrevistando un por un, ¿no? E preguntalle, a ver, quen foi o que matou o Meco, tal, e dicía, no, fomos todos. Aquí, se acaso, se foran entrevistas individuales, diría, tía, quen matou o Meco? Eu non fun, pero non sei se sería aquí este que, sabes? Aquel que anda no... que foi de tal, ese estuvo que andaba no medio. Pois había outro... Tuvo que ser aquel outro que anda aquí... Habría este tipo de... Pero que pasaría? Realmente, o resultado sería o mismo. Porque ocurriría ao final é que realmente pasaría o siguiente. Hai un pouco máis de luz aquí, estamos aquí como as escuras, non sei porque estamos tan oscuros. Vos vedes ben? Ah, vale. Realmente o que ocurriría nesa entrevista sería como unha cousa que deu grove que explicar as cousas sin explicalas. Que sería... que matou o Meco? Ah, por foi o de... As? O que andaba con... Sabes, tío, que xa sabes quen che dixo. Sabes. E o juez diría, no. Ah, sabes, cabrón. E marcharía. Se creía o seguinte, que matou o Meco? Non sabes ti quen foi? Eixo de contar eu. Se sabes ti que foi aquel o que anda con... As? O que lle foi ali a tal? O que andou con outro aquel? Non sabes o que che dixo? E o juez marcharía, pois mira, foron todos, porque non sei quen foi. Entón, o resultado sería o mismo, pero o caso que eu querría facer aquí, claro, como non hubo Meco, facer unha pequena representación do Meco, ¿no? Pero claro, estou solo, entón vou precisar de tres voluntarios para que... Dame outra vez aquí luz, que vou subir a tres voluntarios para aquí. A ver, faime falta unha protagonista, porque a protagonista é unha muller, porque hoxe en día ten que ser unha muller, ¿vale? Porque, claro, diste, o protagonista é o Meco, como vai ser o Meco? O protagonista é unha muller, que foi unha muller que a raptaron, que querían a violar, non sei que, tal e cual, unha tipa de repente aplastada polo terio patriarcado, eso que realmente hoxe hai que contar. Entón, realmente isto é que diste, tamén aquí, entre o patriarcado, aquí somos de matriarcado, non? Aquí, eu, por exemplo, sempre pensei, se dixeran a meu abuelo hoxe en día, dixeran, señor Baristo, usted cree na igualdade entre hombres e mulleres? Home, eu sí, pero a miña muller non creo, pregúntalle a ela a ver, pero é verdad que non sei. Pero non, pero hoxe en día a protagonista de historia é ela. É unha muller a que quixeron secuestrar, unha muller daqui do pueblo, unha herdeira, a que quixeron secuestrar. Entón, quen hai, vou buscar, tamén, quen quere ser esta muller que suba aquí? Hai unha voluntaria? Unha voluntaria? Non hai? Se non o saco eu, é peor para vos. A ver, ahora xa non hai tanta risa, xa era moito jajaja. Ahora xa non hai jajaja. A ver, veña, vamos subir aquí a alguén. A ver, veña, unha... Non queres subir nadie? Non mires para outro lado, que da igual, mires para lá, vexo te igual, A ver, quen quere subir? Va, unha valiente, va. Non hai ningún así con cara de querer mirar para aquí, así. A ver, alguén por aquí. Veña, súbete para acá, vente conmigo, ven. Un aplauso para ela, por favor. Espérame aquí, subimos a todos xuntos, que me faltan outros personajes. Faltame outro, a ver, ten que haber un máis. Ti por señalar, Víctor, vente para acá. No, por señalar por cabrón, vente para acá. Por señalar por cabrón, ala, vente para acá. Víctor, vente para acá. Ala, aplauso a Víctor tamén. Saleu polo medio, joder, por estar fino. Espérame aí que subimos todos xuntos. Pero saíches por estar fino de carallo, pasaches por aquí, pero me parecía que estás... Estás fino de carallo, Parecía que estabas aí, pero... Eres fino. Claro, eres de familia de finos, Bueno, faltanos un máis. Un máis pode ser de outra quinta. Alguén para así, a ver, a quen señalades por aí? A quen estás señalando? Quen? A este de aquí? Te ganas de salir? Bueno, se ten ganas, veña, vente para acá ti. Ti que estás señalando. Vente para acá, veña, por vente. Ala, xa temos tres. Ala, foi por señalación. Entón, vide comigo, cuidado non vos matar, que despois isto non vos fallas, non banquedes, por aquí estamos, non? Cuidado coas escaleiras. A ver, vide para cá. Tiene un aire do Jorobe? Es de Villalonga.
mi má. É que non se vien a anilla, entón, claro, de... Tens de estivir señalizados a estas cousas, joder. Pero non pechamos o babo hoxe, José. Eu pensei que pechábamos o babo para que non entraran. Bueno, está ben que veña xente de fora tamén, que sea... Claro, pero entonces, bueno, no somos, somos inclusivos. Vente para acá, vente con nos. No pasa nada, también. Vente con amigos tres. Está bien que se vexa que aquí o auditorio vai Vicente de todas partes, que vai Vicente tal, pode ser do Grove unha protagonista de Villalonga, por que no? Por que no? Pois sí. Sí, además, mira, incluso eu que propoño que xa asumamos Villalonga, pa nós, Villalonga pa nós. Tan coa pelea coa lanzada, jodedevos, só quedamos con Villalonga. Bien, vinde para acá, que tens que ter micrófono. Bueno, ti como te chamas, perdona? Marta. Marta, ti? Víctor. Víctor. E ti? Lourido. Lourido. Lourido, Lourido que nome é. Lourido. Alberto. Alberto Lourido. Lourido gusta máis. Entón, tens que coller un micrófono cada un. Podes, bueno, ponte, por favor, Sabela, que é no medio protagonista, por favor. Sabela é o nome do personaje. Marta, xa hai un nome, só non me ven o nome. Este é o teu micrófono, vale? Ti queres ir para a esquina, vexos de aí con... Onde queiras, aí, justamente que se ha mandado. Ti, ponte aquí para controlar a xente que vai a mariscar, vale? Pois hai un mariscando. Ti xa de aquí controlas pois hai un mariscando. Ti, ah, perfecto. Perfecto. Ponte, mira ves, por eso, mira a ver si funciona o micro. Prova a ver, Víctor. Hola, sí, boas noites. Moi ben, non? Correcto. Pois sí, joder, que actitud, macho. Ter moito escenario, ti, arre carai. Moi tastado. Bien, entonces Marta, a ver, prova a ti, por favor, si funciona. Sí. Sí, xa está. Bueno, positivo. De principio estamos ben. Por favor, Lourido, adiante. Boa noite. Joder. Pero como tienes un artista, macho, te llevas... Boa noite. Fichei ben. Eu creo que foi un bo fichaje. Bien, entonces ahora vamos contar a lenda do Meco, ¿no? A lenda do Meco. Entonces, o cosa é o siguiente. Vos, que querides facer? Cantar, non? Tranquilos. Temos luz a Víctor, sí, ¿no? A ver, chega ya luz a Víctor. Vine un poco más para acá, os tres. A ver, un poco más para acá. Porque si non van a ver. A ver, que estamos dando espectáculo para lá. Pero vente para acá, vente un pouco máis para aquí, para que teña luz tamén, Víctor, que non quedes aí na oscuridade. Vente para aquí e ti para aquí. Aí sí, ¿no? Aí vedes o mellor. Vale, moi ben. Ok, entonces Víctor, Lourido e Marta van facer os personaxes todos de historia do Meco, ¿no? Entón, na historia está Sabela, que é a protagonista, que é a muller esta que foi secuestrada. Claro, eu teño que contar a historia por culpa de traer unha de Villalonga. Bueno... Ah, viste a obra? Pero non sei de... Joder, vixe la obra, pero estar moi culturizada, moi ben. Sí, pois sin que Villalonga non ibas ao teatro. Conozco algo do Frodo. Vale, perfecto. Entón, Marta, que eres Sabela, que eres esta muller secuestrada polo señor feudal, vale? Ti vas facer todos os personaxes masculinos que aparezcan na historia, todos canto laia, porque además vinte que tes o tóter de actor, que fixates un gesto, hola. Entón, ti vas facer todos canto personaxes hai masculinos, vale? E Víctor, ti faz os efectos sonoros. Ah, perfecto. Perfecto. Eso non podía facer. No, pero non pode facer de Sabela, joder. Entonces, Víctor, ti faz os efectos sonoros todos que teñamos nesta historia, vale? Vale. Hasta chegar ao final. Entón, tens que estar atentos. Unha cousa importante, ben pegada a boca ao micro, vale? Sí, non, sí. Non tranquilos, que non están sin usar, son novos e non os chupou nadie, non teñen COVID ningún. Non teñen coronavirus. Claro, non teñen nada. Podes pegar ben a boca porque senón non se escoita. E falar, por favor, como vedes que falando eu, ben con voz así para que se vos oia, vale? Que senón hai xente que está atrás, dixo, joder, aí atrás non se oe. Entón, pegadiño ben, va, máis pegado, non vos preocupéis. Vale, entón, eu vou facer de narrador. Eu son o narrador desta historia. Entón, a historia arrinca un día calquera na vila do Grove cando de repente canta o galo. Kikiriki! Temos o galo, non era o dos Serantes, era o galo de verdad. É un galo bello. Canta o galo. Nese momento, Sabela esperta e bosteza. No? Vamos a ver, vamos a unha cousa. Si, o efecto sonoro é o efecto... Pero si bosteza, vos ten que bostezarela. Ah, vale, perfecto. É que me meto no papel... Hai que vir un pouco preparado a estas cousas. A ver, si cago, vos te... Ti faso todo o que faga, Sabela, falo ti, vale? E Víctor, vale. Fai os efectos sonoros. Os meus ruidos fago seu. Os teus ruidos falo ti. Como dixaste que o facía él? A ver, bien, como é outra? Bien, entón vamos aí. Entón, Sabela despertou e bostezou. Nese momento chamaron á porta. Joder, macho. Además, fixo co dedo, ¿no? No, con técnica, tío. Qué profesional. Bien.
Nese momento chegaba o amor de Isabela, que se chamaba Julián, e dixo: Hola, cariño. Estaba moi enamorado dela. Entonces, Isabela, antes de abrir a porta, díxolle: Estás aí, meu amor? En ese momento sonou un trono terrible. Pero Isabela non podía salir, porque en ese momento escoitouse que viña un cabalo correndo. Pero viña correndo moitísimo máis o cabalo. Joder, estás me dando moito chollo. Un cabalo desbocado viña. Alí viña Juan Manuel era o señor feudal, viña Juan Manuel, e Juan Manuel, desde o cabalo, se lle pegou un grito ao amante e dixolle berrando, Juan Manuel, o amante que estaba na porta, gritoulle: ¿Dónde estás? Bien, nese momento tuvo que fuxir, lógicamente, o enamorado, e alí colleu Juan Manuel, levou, colleu a tiempo, botou na grupa do cabalo, e levou a tomar un café ao Isolino. Ali tomando un café no Isolino, sorbía moito no café. Eso sabe, non lle chistaba moito, claro, parecía un tipo desagradable. E dixo: Como vai gustar co tipo este, joder, que sorbe tanto no café? Entón, en ese momento, Isabela pensou: Ai, vaya ruido. Claro, en ese momento, Juan Manuel, que tamén quería seducir a Isabela, díxolle: Cariño, que boa estás hoxe. Estás para comerte. Bien, entonces, después, feito esto, Juan Manuel levou una para casa, tiña unha ali a carretera do Conde, foi para levar ali, tiña ali a casa do Conde, meteu una, abriu a cancilla, abriu a porta da casa, atou o cabalo, a todo o cabalo. Non fai ruido, amarrado. Pois ben, gústame que... Perdona, eu sou un profesional desto e eu non hai ruido. Perfecto, está claro, Vito, ten razón. Esto cobro xo, esto vou xo cobrar. Ten razón. Entonces, claro, Isabela non quería entrar na casa, pero para convencer a de que entrara, o don Juan Manuel díxolle: Cariño, hai un home fora esperándote. Que va, home, ha de ser o do butano. En ese momento, Juan Manuel, ante isto do butano, pues, marchou, foi para arriba, para a habitación, dixo: Vou pensar nas miñas cousas, e por unha ventana entrou de repente de novo o namorado de Isabela. E díxolle ao entrar pola ventana: Onde estás, miña amada, que te vou... Efectivamente, fixeron o amor na cama do señor Conde, fixeron o amor mentre sonaban os muelles todos do colchón. Os namorados tamén berraban como locos. Berraban como... Os namorados berraban de placer. Os dous namorados berraban de placer. E a cama seguía sonando a Dios. Nese momento, claro, xa estaba todo feito. Aí, claro, xa tuvo que marchar, e de repente entrou o meco don Juan Manuel na habitación e dixo: ao ver os amantes, entrou na habitación e dixo: Quén eres ti? A donde vas? Como onde vas? Non marchara. Que faz aquí? En ese momento sacou unha navalla que tiña, sacou unha navalla... Hostia. Oxidada. Tiña... E clavoulle repetidas veces no peito de Juan Manuel.
Vamos a ir al final, ¿no? Mejor. Entonces, al final, estaban todos reunidos. Estaba el señor juez. El señor juez, que era un tío muy serio, que tenía una voz muy peculiar. El señor juez tenía un acento raro. El señor juez, que he dicho a todos al llegar, dijo el señor juez. ¿También juez? ¿Quién mató a Meco? ¿Quién fue? Matámoslo todos, ¿no? En ese momento, el pueblo entero estaba reunido viendo aquel juicio y de repente volvió a preguntar, a pregunta del juez, fue ante la pregunta todos, estaba todo público, estaba allí todo mirando aquel juicio, el juez preguntó: ¿Quién mató a Meco? ¡Matámoslo todos! Sí, señor, esta fue la historia de Meco, muy bien, enhorabuena, gracias. Muchas gracias. Cuidado con escalera. Ay. Bueno, cuidado, baixar, ¿eh? Pues no podía faltar, ya tenemos historia de Meco, ya tenemos prácticamente todo. Ahora solamente me falta presentarvos para que remate o alcalde. Que o alcalde, quero deciros que teño respeto, máis que nada, como os dixen, é Marbello Camín, bastante máis. Pero claro, eu conocín, él non se acordará, pero eu conocín a José cando íbamos a taekwondo. Íbamos a taekwondo, aí non sei como chamaba o profesor que estaba ali tirando do cruce palá, indo para a terra de deporte, como chaman? Ti acordaraste ti, non? Como? Míguez, efectivamente, Míguez. Estamos ali na de Míguez, eu tiña 7 ou 8 anos, ou así, ou era pequeno de todo, e tiña cinturón blanco e amarillo. El tiña azul, era o que repartía más hostias dali do... Era o que, claro, era o xa, era o, prácticamente o, estaba o sensei e despois estaba él. Era como o Jackie Chan dali de... Entón, claro, eu quero ter unha calda así mola, non? Porque imagínate, por exemplo, que o da lanzada, non? Que resolvan a hostias entre Telmo e José. Pois gana José, joder. Que dices ti, joder, pero as cousas non se resolven así. Bueno, cuidado, eh? Como entre vos no gobierno, igual hai que acaban sendo así as cousas. Entón, pero eso, pero si hai, igual, se hai unha pelea aí, eu confío en ti, José, tes o cinturón na casa, tes ainda o... Non sei se me enterás. Bueno, ahora deixo vos con el, vai falar. Non sei se antes de falar, a mín gostaríame que fixera unha cata daquelas que facían taekwondo. Non creo que a faga, pero despois se non facemos unha cata de viño, xa está, apañamos. Pero eso, eu que me dera que tuveras estado hoxe co kimono e co cinturón azul, pero veo de traxe e dixamos para el para que nos dé unhas palabras, por favor. José Gabelo, salga de Eurobe, adiante, por favor. Ben, boas noites, benvidos. Permítame, bueno, despois de todas estas risas, despois de todas as actuacións, bueno, que lles dirixa unhas palabras. E as primeiras palabras que quero trasladar son as palabras de agradecemento. Este proxecto, como comprenderán todos vostedes, non se fai solo. E creo que hoxe corresponde agradecer. En primeiro lugar, quero agradecer ás 468 persoas que hoxe nos congregamos aquí para celebrar a apertura desta sala. Polo tanto, ás 468 persoas que hoxe compartides con nos esta inauguración, moitas gracias. Quero tamén agradecer a todo o personal que fixo posible esta gala, e ademais tamén ao personal de cultura do Concello do Grove que traballaron durante estes días arreo para que isto hoxe fora posible. Un proxecto destas características, como dicía antes, supón o esforzo de moitas persoas, de moitos equipos, de moitas empresas. Quero agradecer tamén aos colectivos e asociacións culturais do Grove que fixeron posible, gracias ao seu impulso, que desde o goberno en aquel momento deramos o paso para sacar adiante este proxecto. Eles teñen boa parte de protagonismo da sala que hoxe estamos inaugurando deste auditorio. Así que a esas asociacións hoxe presentes tamén o meu agradecemento. Quero trasladar tamén
agradecemento ás entidades financieiras que se involucraron en este proxecto, BBVA e a banca, que coa súa financiación, o seu empréstito, fan posible que hoxe podamos estar aquí inaugurando. Tamén quero agradecer a UTE, XAC e PRACE, dúas empresas que se uniron para formar unha UTE e levar adiante un proxecto desta envergadura. Constructivamente non é fácil. Tuvemos as nosas diferencias, negociacións, acordos durante estes tres últimos anos, pero é moi de agradecer o traballo, o esforzo, a responsabilidade de todos os traballadores que puxestedes en esta obra para que isto fora unha realidade. Ademais, quero moi especialmente agradecerlle a persona que a pé de obra soportou as críticas, soportou discrepancias, estuvo día a día con nós e ademais hoxe sabe perfectamente que eu lle debo unha disculpa, polo tanto, Eloi, moitísimas gracias. Quero tamén acordarme, e principalmente en este momento, do gran protagonista deste auditorio. Unha persona que fai uns anos, estábamos falando no goberno con él, nunha xuntanza, estábamos falando de outro proxecto, non era o auditorio precisamente. E en ese momento falei e comentei que estábamos pensando en aquel momento de facer un proxecto destas características. Ele é arquitecto e dixo, pois me gustaría moito colaborar, participar no diseño de un proxecto que ademais é o meu proxecto fin de carreira, que é un anhelo que teño desde fai moito tempo, que é un auditorio totalmente diferente, totalmente integrado, multifuncional e moderno. Pero ele dicía, eu comprendo que posiblemente sexa unha especie de locura porque despois de moitos anos pois, sigue aí no caixón. E me acordo que perfectamente aquel día lle dixen, Alfredo, benvido á locura. E, polo tanto, nos embarcamos en esta locura as dúas partes. Alfredo Vázquez Oliveira, perdón, Alfredo Vázquez, Oliveira era outro coñecido, Alfredo Vázquez, sei que andas por aquí, non pensen mal, sei que está físicamente en este espacio, pero non sei onde está, seguramente nas tramoias, porque non soportaba estar aquí na primeira fila. Alfredo Vázquez, moitísimas gracias. Este é o teu proxecto, este é o teu auditorio. Este auditorio é un proxecto público. Todo proxecto público é un proxecto político, de decisións políticas, de responsabilidades políticas e, polo tanto, de iniciativa e de decisións de persoas que exercen a política. Así que me gustaría tamén agradecer a aquelas persoas que tamén se involucraron desde o primeiro momento en esta historia. No inicio inicial, na primeira etapa, polo seu apoio total e absoluto a este proxecto, quero lle agradecer a Félix Lamas, que sei que andas por aí, porque a túa implicación política neste proxecto fixo posible que hoxe tamén estemos aquí. Tamén, por suposto, quero trasladar a Emma Torres, concelleira de Cultura no mandato anterior, compañeira, amiga, compañeira de goberno, que, sendo a responsable de Cultura no mandato anterior, foi quen de impulsar esta iniciativa para sacar adiante esta realidade. E tamén teño que falar hoxe dunha persona valente, responsable, leal, forte, inteligente, leal, comprometida, unha persona que ademais é amiga, esta persona é ademais muller, feminista
e é presidenta da Diputación de Pontevedra. Isto hoxe é gracias a ela. Así que, Carmela Silva Rego, gracias infinitas. Javi Caneda, María López, Quito Parada, Pilar Galiñanes, Juan Otero, Juan Outeda, Noemí Outeda, Santi Meis, Ángeles Domínguez, gracias por estes tres anos de apoio, de compromiso, sin fisuras, e, polo tanto, o premio de ter aberto hoxe esta inauguración é voso. O obxectivo, máis importante e fundamental que, tiñamos hoxe era abrir esta sala, abrir por fin as portas desta sala a todos os veciños e veciñas do Grove para iniciar un camiño, unha andaina, unha historia no ámbito cultural. Porque cando un reflexiona e pensa un pouco en toda esta traxectoria, podemos decir que a historia do Auditorio do Grove é a historia de un soño, de fai moitos anos, que sumou moitos sonos individuais para convertirse nun soño colectivo, nun soño que pouco a pouco se fixo facendo de todo o povo de Grove, de todos os veciños e veciñas do Grove. Certo é que é un soño que durante moito tempo viveu no mundo dos soños. Todos podemos recordar como durante moitos anos, posiblemente nos últimos 40 anos, todos anhelábamos, soñábamos con chegar algún día a ter a posibilidade de ter un auditorio. E a partir do 2016, este soño vai evolucionando para convertirse nunha idea, que se transforma, coas decisións das que antes falaba, nun proxecto que despois atopa financiación e decisión política para leválo adiante e se vai executando con todas as dificultades e vai se avanzando na súa construcción. E ao final é unha experiencia vital importantísima, porque o transcurso de todo este tempo, desde o soño, a idea, hasta a realidade de hoxe, significa realmente unha experiencia política, vital, trascendental. Así que me van a permitir que lles convide a soñar. Soñen a nivel individual, a nivel familiar, a nivel social, cultural, deportivo, económico, empresarial, político. Soñen, porque ás veces os soños fanse realidade. Señoras e señores, amigos e amigas, veciñas e veciños, teño o enorme placer de presentarlles o Auditorio do Grove, o seu auditorio. Gracias, moitísimas gracias. Pois está, listo. Xa solamente queda encher este auditorio, que era a parte complicada. Enchelo aquí e enchelo aí. Isto é cousa de todos. Deles unha parte e vosa a outra. Eu vou poñer unha cámara na porta e vou estar mirando a ver quen entra e quen non. Vou pasar lista, avísovos. Así que nada máis, para a miña parte foi un placer estar aquí. Para min seguir sendo parte do Grove é importante. Estou contento de estar aquí con vos e espero seguir estando neste momento sempre con vos. Moitas gracias, foi un placer estar aquí. Gracias.